da BTT Ruta do Viño de Valdeorras. Decir que de alguna maneira a presencia destas a cuarta edición, a primeira celebrouse no Barco, a segunda en Vilamartín, a terceira na Rúa e esta cuarta vai se celebrar no Bolo. Desta maneira que queremos facer a presencia da ruta en todo o territorio de Valdeorras. Facer un especial agradecimiento e sobre todo ao Bolo, que desde fai moitos anos tuvo conciencia do tema de turismo, un dos concellos na comarca que aposta decididamente, continuamente, por o tema do turismo. Iso é importante para que nos visite cada vez máis xente. Este ano vanse a celebrar dous circuitos, un largo de uns 45 km, un corto de 36,5, e a decir que cada vez vai collendo máis fuerza esta BTT. O ano pasado tuvemos 200, este ano penso que incluso cheguemos a máis, e tamén facer con eles a presencia do viño de Valdeorras. Nos habituallamientos vai haber a posibilidade de tomar non moito, porque unha copiña de viño de Bodello, despois ao final podremos nos tomar algo máis, pouca cousa máis, decirvos o agradecimiento e agora pois vamos a dar a palabra a Cecilio Santelices, e gracias a todos, e gracias aos medios de comunicación tamén, porque de alguma maneira sodes os que facéis e dades voz ás actividades que facemos. Moitas gracias. Bos días, gracias aos medios por vir, gracias ao alcalde por invitar a min neste caso, en representación da Secretaría de Turismo de Galicia, a Joaquín, a Víctor, e digo ben, en nome da Secretaría de Turismo de Galicia e do seu director xeral, José Manuel Merelles, que é un valdeorrés onde vai de pro, onde vai presume de terra, e ademais ten motivo para presumir, non? A mí tocamos fácil dar as gracias aos organizadores, a Rodoviños, ao Concello, neste caso do Bolo, pero bueno, eu creo que todos os concellos da zona de Valdeorras, eu creo que reman todos o mismo lado, e no tema do turismo, bueno, pues a aposta neste caso da Xunta é clara, é unha actividade máis que non só turística e deportiva, sino familiar, de riqueza do patrimonio cultural e paisaxístico que hai aquí, que é moito. A veces, eu creo que a veces, eu o digo, é a gran descoñecida moitas veces da zona, para algunhas persoas, sobre todo de fora, non para nós. E o Viño de Valdeorras, que, bueno, que é unha cousa que xa, eu teño un primo, que xa hai moitos anos que falaba do Bodello e presumía deso, e entonces, a verdade é que teño esa familiaridade, pero bueno, se descubrindo uno afianzando como un dos grandes referentes, non? Entonces, pois nesa aposta de desestacionalizar, porque era mes de outubro, mes pois que mellor outros podían decir que hai outros millores, pero bueno, as probas me remito. A cuarta edición, as anteriores, pois sobrepasouse o centenar de longo, pois eu creo que vai a ser un éxito, non? E a xente pode vir a disfrutar, pois, deste patrimonio cultural que é moito, do paisaxe, da xente hospitalaria que hai aquí, e tamén do viño, dos viñedos, e do que queremos facer. O BTT, pois os centros BTT son unha aposta da Agencia de Turismo de Galicia, a maioría, salvo o primeiro que foi nos Ernesto, está na provincia de Ourense, hai máis cada un deles cos servicios que presta para estas persoas que fan non só deporte, sino fan turismo, porque é normalmente familiar, e xenera bastante ou moita riqueza, pois ten unha serie de servizos e máis de 200 km normalmente de pistas en moi bo estado para desenvolver esta actividade por os nosos povos, por o noso rural, que é o que queremos. Dende aquí, darvos as gracias, felicitarvos, desexar o mellor, será un éxito de participación seguro, verémonos aquí en outubro, e no nome do director xeral de Merelles, pois, bueno, pois unha aperta
este ano, como dixía antes Joaquín, debido a recorrido do terreno, que o bolo é un sitio que está, pues, está bastante alto, está a 720 metros, fixemos dous recorridos, un longo e outro máis corto. Un é de 46 km, ten 1500 metros de nivel positivo, e outro ten 36,5 e ten 1200. Vale, eu quero destacar, eu realmente vou dicir a verdade, eu non coñecía o bolo, pero non coñecía o bolo en bicicleta. É un sitio que me sorprendeu, que me está sorprendendo cada día que veño por aquí máis. O tema do viñedo, espectacular, veño os viñedos a carón do río, moi bonitos. E depois o tema da montaña, os prados, todas por el Rubos, por Balbuxama, por aí, por Fornelos, todos son prados, augas, ríos, é un sitio que de verdad merece a pena vir e descubrirlo, porque é moi bonito. Nada máis, animar a todos a vir, como ano pasado, a ver se este ano conseguimos chegar aos 250 participantes, que é o máximo permitido, o máximo participantes, un número máximo de participantes, e nada, invitar a todos e xa os pasamos un bon día. Gracias. Bueno, pues agora, gracias Víctor, damos a palabra a Alberto, alcalde do Bolo. Adelante. Bueno, pois a min xa casi está todo, como fostemos explicando, casi está todo dito. Eu, desde o Concello, pois, agradezco a Ruta do Viño, partido que organiza esta BTT aquí no Concello para dar a conocer, bueno, que tamén hai que desde a Axencia de Turismo, claro, por vir tamén ao Concello. Nos, como como xa falastes, nos o Concello aquí temos patrimonio que enseñar, ahora mesmo onde estamos, no Castelo, depois temos aí tamén un santuario das ermitas, e tamén temos un pequeno museo, o único museo que hai na comarca do Lloso. E a través destas actividades, como esta BTT, dar a conocer o Concello, pues, parecenos unha boa iniciativa. Nos desde aquí, xa desde que empezamos a traballar, xa queremos organizar, facer actividades como esta, como de deporte. Xa no mes de febreiro se fixo unhas carreiras de orientación, e vamos, a nosa idea é seguir con esta actividade e darnos a conocer. Poñer en valor o viño, unha actividade deportiva, e despois un conxunto arquitectónico como temos aí o Castelo, porque vamos, a ruta vai sair e chegar aquí, desde do pobo do Castelo, que se veremos o Castelo, vamos, ya, como me explicaron, a ruta vai recorrer varios kilómetros e case sempre se está vendo o Castelo. Sempre. Entón, pois, é un atractivo máis para o equipo Concello. E nada máis.